Pasaba das 6 da tarde. Un vigilante do Porto alertaba ao 112 do inicio dun incendio nun camión estacionado no peirao da localidade, nas inmediacións da Lonxabella. Á espera da chegada dos bombeiros, as lapas devoraban con gran voracidade a cabeza tractora do tráiler, vivíndose momentos de gran tensión, o temerse que puidera propagarse a outros vehículos estacionados nas proximidades. Aínda así, a rápida intervención dos bombeiros dos parques de Ribeira e Boiro evitou que fora a máis. Pero a pesar dos esforzos, a cabina do camión quedou totalmente calcinada. Á espera dos resultados das investigacións para determinar a orixe do incendio, todo apunta a que puidera ser intencionada. Sobre o tráiler pesaba un embargo e levaba xa meses abandonado nese lugar. Nun primeiro momento, aínda que logo se descartou, temíase ademais que houbera alguén no seu interior, pois segundo informaron varias testemuñas, persoas sen fogar adoitaban dormir no vehículo. Ademais dos bombeiros, no operativo participaron tamén membros do Grupo de Atención ás Emerxencias Municipais, efectivos das Policías Local, Nacional e Portuaria.